Nin a choiva nin o vento conseguiron deslucir este día festivo na Illa de Arousa para os máis pequenos da casa. O Día de Todos os Santos ten un significado especial nesta localidade arousá. Centos de nenos do municipio saen ás rúas para pedir cartos e chuches polos defuntiños que xa van alá, tal e como nos contaba Eva esta mañá. Unha niña pos difuntiños que van alá. Unha tradición que en Arousa se celebraba hai anos e que agora só perdura na illa. Ai, pois mire, eu xa teño 63 anos e xa iba a pedir polas portas. Xa iba a pedir daquelas, pero non viñan os pais con nós, que íbamos nós solos, que non tiñan vergonza. Pan, caramelos, castañas ou gusaniños son só algúns dos premios que estes cativos recolleron ao longo de toda a mañá. Gusanitos, caramelos. A idade dos rapaces que participan nesta tradición é moi variada e se non fíxense nestes dous irmáns que aínda son moi pequenos para comprender o que pasa, pero que a vos seguro nuns anos serán dous nenos máis que percorrerán as rúas da illa. Sí, porque eu quería xa que desde o comezo, que xa comenzaron esa tradición que me parece fermosísima, antiquísima aquí, única en toda esta zona. Entón eu quería que xa se empaparan esa tradición desde o primeiro momento e como non falan, pois temos que facer un carteliño para que deran a mensaxe e todos a entenderan. Os rexedores de establecementos a pé de rúa ou os mesmos veciños xa teñen os aguinaldos preparados para estes pequenos, que en algúns casos hasta rezan un Pai Noso. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Xa ven un día para o recordo dos que xa van alá sen recordalos, con tristeza ou vaguas.